os no sientos negacionistas. Negan que en Galicia, no que vai de año, 6.000 mujeres sufrieron alguna agresión machista. 4.000 en alto riesgo por violencia de género. Cada año hay 5.700 denuncias y cada día ábrense en los juzgados 17 causas. O 34% de las galegas sufren algún tipo de violencia y estos datos oficiais están muy por debaixo do que verdade acontece. No hay mujer que no sufrirá algún tipo de violencia. As mulleres estamos fartas. Reclamamos que a loita pola igualdade e contra as violencias machistas estén no centro da política e no centro de todas as actuacións, que se priorice xa a axenda feminista. Xa non é tempo de declaracións, de minutos de silencio. É tempo de acción, é tempo de decisión, é tempo de que se loite con medidas e recursos para poñer fin a este sistema que normaliza a violencia cruel que se exerce contra nós, contra as mulleres. É hora de poder freo ao machismo. Cando se mira cara a outro lado ante un machista, eres machista. Cando se nega violencia machista, eres un noxento machista. Cando non favoreces que as mulleres ocupen os espacios que lles corresponde, eres cómplice do patriarcado. Cando ríes chistes machistas. Cando usas o teu poder para exercer acoso sexual, eres machista. Cando pretendes explicarlle ás mulleres que hai que facer contra a desigualdade e a violencia machista, sitúaste en posición de superioridade e te vinculas a un sistema que non nos considera nin siquiera aptas a nós, as mulleres, para a defensa da nosa propia loita. Estamos cansas, estamos tan cansas, estamos fartas, estamos tan fartas, que hoxe estamos aquí para denunciar, para berrar, pero sobre todo estamos aquí para reivindicar, para exixir que o conxunto da sociedade diga basta xa, e para que os homes comprométanse con outra masculinidade
que defenda junto a nos as mulleres a igualdade. É a nosa loita e exiximos que a outra metade do mundo, os nosos compañeros de vida, únanse a nos, non con palabras, con feitos, por elas, por nos, por todas. Basta, basta, se acaba.